Ola, que tal? Moi boa tarde, a ver quen me anda por aí polo mundo. Acabo de chegar, O sea, non me pidades hoxe moito, que fun de viaxe e acabo de chegar, entón, pois eso que aínda non teño nin recollidas as cousas e me sentín aquí con vós, e digo, loqueira que teades aí, porque senón eu xa marcho. Non podo marchar porque Nieves xa está aquí. Nieves Álvarez xa está aquí, co cal alguén xa hai, e se lle dou a me gusta, ademais, moitísimas gracias, Nieves. Que tal che vai? Vamos a falar. Hoxe vamos a ter eu máis ti un tú a tú, sabes? Non vai a ser só un monólogo, vai a ser unha conversa entre ti máis eu, porque non ven máis xente, non debeu de vir máis xente. Ou están todos aínda entrando, ou entrín eu antes de tempo. Sí que hai xente. Temos aquí a afillada, Dios mío, pero que cedo nos ven hoxe esta rapaza. Espera que vou poñer as gafas para lerlle ben a Lucía. Paqui tamén está por aquí. Hola, Nusca, son Lucía. Esta semana vou a trasplantar xa un girasol. Tiña un girasol xa importantemente grande. Así que hai un montón de xente. Hola, que tal? Moi boa tarde. Pois dinos a afillada que temos aquí, que vai a trasplantar xa os girasoles, porque, como me dixeches, máis o pensarei para unha maceta por si ven algunha xeada. Podes dicirme algunha flor aromática para plantar? Podes dicir unha non, podes dicir 20 ou 30. Mira, Alicia, recomendoche plantar sempre plantas aromáticas na horta, aínda que ti non as vayas a tomar nin en infusións, nin en nada. Estou vendo que está entrando Meli Paz, hola, que tal, boa tarde. Juan Antonio Boullosa, moi boa tarde. Que sí, que estamos aquí, que está dicindo María Lourdes que xa estades aquí. Eu, claro, como... Que dices, Nusca, que estamos aquí? Eu que sei, Fátima, eu digo porque isto tarda como un pouquiño en empezar a arrancar e só había unha persona e un me gusta. Agora de repente xa son de 67 personas e 34 me gusta, que iso non me gusta tanto, Aí que dar o me gusta. Iso é o primeiro que hai que facer, entrar no directo con Nusca ou calquera outro directo de calquera outra persona que vos guste e darlle ao me gusta. Hola, comunidade, hola, que tal? Celi de Extremadura, que sempre está por aquí. María José, Carme Castro, Milagros González, boa tarde, moi boas tardes. María Carmen Panfariñas, apellidaste Panfariñas, o sea, fariña para facer pan. Que curioso, que unión de dous. Hola, Xavier, que tal? Vou de camiño a darlle de comer ás miñocas. Así me gusta, ti alimentás ben, Non as asesines, pois senón depois teño que che levar outras, non pode ser. Bueno, agora non vayas, agora quédate aquí comigo un pouquiño, que eu sei que non che dá a vida. Pero como sabes que me tens que pedir audiencia, para quen ti sabes, eu calo, pois tens que quedar hasta que che dé a audiencia, así que deixate estar aí. María Souto, que tal? Hola, guapa, desde a Estrada, que tal? Hola, Xentiña Tere, desde Ferrol. Moi boa tarde aquí na Coruña, está moi bo día. Mira, Aurora, veño de atravesar España e estaba bo día de unha punta a outra punta. O sea, non collemos nin niebla, nin chuvia, nin nada. O sea, que está bo tempo en toda España. Eu quero pensar que... Xavier, vamos a ver, Xavier Veiga, por que está repetido o teu mensaje? Que puxésteme dúas veces, hola, profe, vou de camiño a darlle de comer ás miñocas. A ver, Xavier, e abaixo outra vez, hola, profe, vou de camiño a darlle comer. Era por si non chulía unha vez, non? Só puxestes como automatizado, diste, como non me vai a ler o mensaje, pois vou non poñer como automático. Estaba falando, hola, Rosario, que tal? Moi boa tarde. Por fin pode ver un directo en directo. E mira ti, que suerte, Rosario, que che leo o mensaje, porque, a ver, el juego non termina. Hola, que tal? Normalmente non me dá tempo a ler todos os mensajes que me escribe toda a xente e non me dá tempo porque son moita xente a escribir. Pero, Rosario, alégrome de saludarche que por fin ves un directo en directo.
porque os vía sempre en diferido, non? Saludos dende a Frouxeira. Que nombre máis bonito, mira, se hai algún nombre que defina a sonoridade do idioma gallego, é a X con unha R. Que non sei nin onde é, nunca na miña vida escoitín Frouxeira. Gustaríame que me dixeras onde é. Polo menos ubícame nunha esquina de Galicia, para eu saber, Aquí está chovendo. Milagros, de onde eres? Está chovendo aquí. Mira, son as 8 da tarde aquí e ainda canta o sol. Vos vedes eso? Eso ainda é sol, Aquí está cantando o sol, pero onde está chovendo logo, Milagros? Porque mira que pasín casi polas 4 provincias. Estaba cantando o sol en todo. Dios mío. A ver, me regalaron ayer unha ramita de árbol de jade. ¿Cuáles son los pasos para plantarlo? Mira, antes de nada, Ana, desde as Somozas, gracias polo directo. De nada, María José, saludos desde a Frouxeira, que non sei onde é a Frouxeira, a ver se mo escribe aquí. O primeiro paso, cando che dan un cachiño de árbol de jade, é darlle as gracias. A ver, en Burela. Pois a Burela sí que conozco, pero nunca leín Frouxeira. Encántame pronunciar Frouxeira. Non sona ben logo, non sona bonito, non sona sonoro, valga a redundancia. Vou á Frouxeira a coller freixoas, que teñen ali unha parra de freixoas e vou á Frouxeira. A ver, vamos co do jade. Hola, Nus, que toda a comunidade se plantaste desde todo. Que va, con tranquilidade, que este ano o tempo vai pouquinho a pouco e non ten prisa ninguna. Eu ainda teño por aí os semilleiros sin acabar de plantar, entre outras cousas, porque botín un fin de semana de parrandeo. Se estou de parrandeo non podo estar a plantar, pero bueno, vou co do jade. Primeiro, cando che dan un cacho de árbol de jade, vouche dicir o significado que ten metafórico, o significado que ten do máis alén, do alén, non? O árbol de jade, se sacal sexa, porque hai diferentes tipos de árbol de jade, é o árbol da amistad. Está considerado como o árbol da amistad. Supónse que cada persona que é a túa nova amistad tens de que regalar un cachiño do teu árbol de jade. Ao mesmo tempo, esa persona tamén xo ten que volver a regalar a ti, ainda que sexa do mesmo árbol, o sea, é como unha unión de amistad entre persoas, non? Entón, regalar un cacho de árbol de jade significa metafóricamente, así como moi iluso, que che ofrecen a súa amistad. O primeiro paso é encontrar un sustrato que non sea limoso, ou sea, un sustrato que drene moi ben, e se non tes un sustrato que drene moi ben, tes de que botar o teu sustrato, mezclalo polo menos con a mitad de area. Dame igual que sea area de canteira, que sea area da playa ou area de río. A mitad area, para que non sea tan compacto. Porque as suculentas, o jade é un tipo de suculenta, non soportan a humedade. Estar constantemente en humedade. Entón, o primeiro paso é encontrarlle un sustrato que sea moi poroso e nada, plantalo. Dase ben en semisombra ou en sol total. Pode medrar moitísimo, o sea, un árbol de jade pode ter unha envergadura de uns 2 metros en redondo, vos estou falando, e cunha altura de máis de 2 metros tamén, o sea, un árbol, e podelo podar ao teu gusto. O árbol de jade é unha das suculentas que permite un tipo de poda que che permite facer o que queiras dele, porque lle vai engordando o tronco, aínda que lle quites todas as follas de arredor, ti podes lle dar a forma que queiras. É un tipo de suculenta que soporta moi ben a forma que ti lle queiras dar, a poda. O que non quere para nada, ninguna suculenta, pero o jade, sobre todo, por que o jade? Porque hai suculentas que ao mellor teñen un crecemento un pouquiño máis vivaracho, máis rápido, non? Sei que me estades falando un montón, pero... Nieves Álvarez, cos 2 teléfonos desde a súa cociña. Moi ben. Que digo que o árbol de jade ten un crecimento lento e hai tipos de suculentas que teñen un crecimento un pouquiño máis acelerado, máis rápido, que ao mellor poden soportar
nutrientes, pero sobre todo nitrógeno a este tipo de plantas nada, cero, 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 cero. Non lle fai falta porque non poden, non lle dá tempo a utilizalo. O nitrógeno é un macronutriente das plantas que necesitan as plantas e nós tamén para respirar, pero as plantas utilízano, metabolízano ao absorbelo e o que fan é axúdalle a crecer as follas. O sea, unha planta, imaginadevos, vos tendes, vedes ali atrás unha costilla de Adán, bueno, que se chama de máis maneiras, unha montserra, chamase tamén, montserra deliciosa, que non sei se sabedes, pero cando a plantades fora e non hai heladas, chega a botar un fruto que se come, que é comestible. É delicioso, por iso lle chaman montserra deliciosa. Bueno, pois ese tipo de planta, Lucia outra vez, eso, que diferencia hai entre fertilizar e abonar? Vale, a ver se cho respondo, se se me vai a pinza, Lucía, volvemos a preguntar. Quería acabar co Jade. Si un tipo de planta que ten as follas verdes, o nitrógeno faille moita falta, é moi necesario. De feito, o aporte de nitrógeno fai que unha planta ou unha erva, o noso céspes, sea de color verde oscuro precisamente porque ten unha boa concentración de nitrógeno. Pero, no caso das suculentas, do jade sobre todo, porque ten un crecemento moi lento, se lle aportamos nitrógeno, o que vai a facer a planta é pudrir, vai a empezar a secar, ponse amarilla, empezan a caer as follas, desécase totalmente e pudre polo tronco, porque é unha planta que como medra tan pouquiño non sabe que facer con tanto nitrógeno, entón o que fai é pudrir. E que cousas conteñen nitrógeno? Atendede, o nitrógeno vai ben aos repolos, á verdura, á coliflor, ao brécol, a plantas que teñen follas, a lechugas, as selgas, cousas que teñan follas verdes e que queiramos que siga tendo follas verdes, como é o caso da verdura, e necesitan nitrógeno. Como lle aportamos nitrógeno? Normalmente, nas aldeas que temos animales e así, a maneira máis fácil, económica, ecológica e regenerativa que temos de aportarlle nitrógeno ás nosas terras é aportándolle esterco. Da igual que sexa de vaca, de cabalo, de ovella, de cabuxa, de jaliñas. O esterco contén nitrógeno, entre outras cousas, ou entre outros nutrientes que tamén necesitan, pero, sobre todo, o esterco, a caca de animal, ten nitrógeno. Pero que é o que contén moito máis nitrógeno? O pis, o mexo das vacas, das ovellas, dos cabalos, o pis, o mexo, ten moitísimo nitrógeno. Por iso, cando quitamos das cortes o que é o esterco das vacas ou dos cabalos, quitámoslo tamén con palla, non? Porque se lle bota palla ou algún tipo de acolchado, digamos, na corte, para que non este o animal encima da súa propia caca, non? O que é a palla ou acolchado que lle botemos, que pode ser arume, fieitos, calquera tipo de acolchado, vai a facer dúas cousas. Unha, que o animal non estea sempre cos pés enriba da caca, porque iso vai no como a absorber. E dúas, que esa palla vai a absorber todo o pis do animal, a orina, o sea, o mexo. Non hai cousa máis alta en concentración de nitrógeno que o pis, o mexo. A orina dos animales é a nosa, quero dicir, pero a dos animales sobre todo. E digo todo isto porque hai que ter moito cuidado cando plantamos, e isto é superimportante, cando plantamos algún tipo de suculenta en unha maceta, queda maceta alrededor e así. Se tendes gatos, ou se nos tendes vos e os ten o veciño, e andan vos por ali os gatos, os gatiños gustalle moito facer pis en alto, e sobre todo nas macetas encántalle. Entón póñense na macetiña e fan pis na maceta. Ao mellor cagar non, porque ao mellor tendes plantas e teñen que escarbar e non lle dá a terra que teñen. Pero pis, sí. Sai unha lesma por aquí. A ver. Listo. Gracias, Rosa, gracias, Nieves, tamén por avisarme da lesma. Eu penso que era esa, Vale.
Entón, digo isto porque cando plantamos suculentas en unha maceta e nos morren, pode ser moi probable que sexa porque un gato nos está facendo pis, e o pis ten unha alta concentración de nitrógeno, e as suculentas non poden soportar tanto nitrógeno porque non crecen, non lle crecen as follas como lle crece a unha montserra, a unha costilla de Adán, por exemplo. Entón, pois a Frouxeira é o nome da praia onde vivo, que está no concello de Valdoviño. Tamén hai unha Frouxeira aí, tamén. Ah, que guai. Celi Extremadouro. Nusca non houve discusión co meu home. Ladrón do naranxeiro cortado. Por donde empeza a foto que miraches na radio. Dome de conta perfectamente. Porque Celi tiña como unha media discusión co seu compañeiro, que tiñan un naranxeiro redondiño e do medio do naranxeiro salíalle un chupón así de alto. Entón o seu compañeiro díxolle, temos que poñer un tutor porque o hai que aguantar dereito para que non se aquele co vento. Ela dixíalle, eu penso que o hai que cortar. Mandou unha pregunta á radio e contestiña esta semana, entón dixo, oye, que indudablemente está destrozando a estética bonita que ten o naranxeiro, porque estaba levando unha forma e unha estética fermosa, e non lle iba a facer nada porque era un chupón de 1,5 metros, polo menos. Así que chupón cortado. E ora voume ca pregunta de Lucía, porque é algo que tamén é unha duda de moita xente, que lle volven a cabeza tola, ca diferencia entre fertilizar, abonar, e eu ainda añadiría unha máis. Lucía, tes bolígrafo para ir apuntando? Añadiría tamén compostar. Entón, vou vos a explicar. Hola Alicia Fariña, que tal? Hola Ángela, que tal? Cando podo trasplantar un naranjo? Aínda non dá froita. Ángeles, se o queres trasplantar este ano, ya, canto antes mellor, porque xa acabou o riesgo máis extensivo de heladas agora xa non vai haber, entón fai unha boa cova, botalle un sustrato novo, se tes compost, botalle compost, e desta maneira, pois, telo que trasplantar xa agora, para que ao largo da primavera lle dé tempo a enraizar, porque depois no verán pode sufrir bastante co calor, ca sequía, con botarlle demasiada agua porque está seco. Entón, los naranjos tamén cortados os chupóns. Sí, a cortar. Bueno, vou ca pregunta de Lucía. A ver, espera, esta planta, a planta silvadeira ou a lingua de sogra pódese ter no exterior. Eu tiño unha na entrada da casa e está a morrer. A miña entrada está orientada ao norte. Mira, Carmen, é unha planta que en teoría se debería de dar, é unha das que son inmortales, pero é que nos pasamos, vos pasades, dándolle de beber. É unha planta que a podes ter na mesma maceta, sin darlle de beber, hasta que a terra é polvo de talco, pero esta que está seca, e iso poden pasar meses, ao mellor, pois, podes botar, sin botarlle agua, desde que acaba o verán hasta a hora que empeza a primavera, o sea, 6 meses sin botarlle de beber, pero perfectamente, e vais a dar ben, e vai a empezar a botarche precisamente fillos das raíces, porque a súa maneira de crecer é rizomatosa, o sea, que crece de rizomas, ten como as súas raíces fan doble función, saca unhas raíces para absorber nutrientes e agua de vez en cando, e a parte do raíz fai como un rizoma e saca para arriba como unha nova planta, a partir da raíz, que é a maneira de reproducir a lengua de sogra, non? Que se dá fora? Por suposto que sí que se dá fora. Que é onde non se dá? A chuvia. Se lle dá a chuvia directamente, está continuamente cas raíces molladas, vai a sufrir moito, pero eu teño as baixo potín, o sea, baixo cubierta, na porta da casa e reprodúcense moito. De feito, gústame moito para facer como un arreglo de suculentas, porque é unha planta que medra moi alta. É unha curiosidade esta planta que ao mellor non sabíades, pero vou lá dicir, hai moitísimos tipos de plantas que ti se lle cortas, imaginademos que a monserra esta, por exemplo, a monserra deliciosa, non? A costilla de Adán, por exemplo. Eu podolle cortar, imaginadevos que este é a folla de unha planta. Eu podolle cortar a folla por aquí
E a planta non vai a sentir nada. Vai a seguir a reproducción, vai a seguir crecendo, vai a seguir expandíndose, o que sexa. Pero a lengua de sogra, a que nos pregunta aquí a amiga, como lle cortes a puntiña de arriba, así, morre. O sea, que non sei se o sabíades, pero ten unha maneira de crecer totalmente diferente a outras plantas. Crecer en altura, dixo, como lle dañedes a esquiniña de arriba de todo, que é así puntiaguda, dadesvos conta que é como así puntiaguda, bueno, pois cortaslle a punta de arriba, ou un cacho de folla, e esa folla morre. E ollo, dependendo da cantidad de follas que teñen, que a lengua de sogra na máis que ten pode ter unha, dúas, tres, ou se é moi grande xa pode ter 4 no mesmo tubo, pero igual che morre. O sea que hai que ter cuidado cas puntas desta planta. E agora voume a darlle o consello, o sea, voulle a aclarar a Lucía e máis a outra moita. Ola, Xuxa, moi boa tarde, chegastes a tempo, con bolígrafo e lápis que vamos a contar a diferencia entre abonar, fertilizar e compostar. Huerto ecológico, hola, que tal, Nusco, desde Gran Canaria, moi boa tarde. Sí, por favor, dadelle o like. Estános avisando aquí, vos facede caso a María, que di, a min olvídaseme, e máis pareceme que vos estou como pedindo algo. E non é nada, que para vos é gratuito, pero non me gusta tanto pedir. Entón, pero facedelle caso e dadelle ao me gusta, porque senón, pois eso, non me resulta moi rentable a min o directo. E, bueno, xa podedes compartilo, se queredes compartilo tamén. E vámonos ca pregunta de Lucía, que ha de estar a prova así, como se lía esta muller, Dios mío, como se está liando e non me contesta. Mira, Lucía, hai moita... É difícil de entender porque hai moita xente que lle chama a mesma cousa sin ser a diferentes tipos de manejar a terra. Entón, abonar sería botarlle á terra cousas que necesita ou que ti sabes que necesita ou que sabes que vai a necesitar. Como, por exemplo, ti vas a plantar coleiros, eso é unha verdura que é moi alta, non? Que é moi típica para darlle aos animales, pero eu tamén a como. Vas a plantar coleiros. Os coleiros teñen que botar na terra polo menos pois un ano, mínimo un ano, pero poden botar hasta 5 ou 6 anos, porque hai coleiros que non grelan e non acaban o seu ciclo de vida e siguen crecendo. Bueno, ti sabes que a eses coleiros, porque é unha verdura, van a necesitar nitrógeno, bueno, fósforo e potasio tamén, pero nitrógeno. Entón, o que tens que aportarlle á terra é un abono rico en nitrógeno. Abono. O abono é darlle á terra un nutriente que necesita, o que ti pensas que necesita, o que pensas que a planta que vas a plantar o necesita. Fertilizar, isto é abonar, que podes abonar de maneira natural, pois con caca de animal, por exemplo, que estea madurada, ou comprando abonos artificiales que xa veñen preparados que xa son asumibles polas plantas, non? Que veñen sendo como sales. Pois eso, tamén fósforo, nitrógeno, potasio, calcio, magnesio, boro, ferro, pero cómpralo como especificamente. Igual o podes relacionar mellor. Nunca escoitastes que un naranxeiro cando está amarillo, bueno, isto digo a xente, pero non é así, pero que escoitastes que un naranxeiro, por exemplo, está moi amarillo e a xente o primeiro que di é ten falta de ferro, porque está amarillo, entón ten falta de ferro. E podes comprar un quelato de ferro, bueno, un abono de ferro para botarlle ferro a ese frutal, porque ti pensas que o necesita ou sabes que o necesita. Eso sería abonar, aportarlle á terra o que lle fai falta. Fertilizar é totalmente diferente. Fertilizar a terra é, como di a súa propia palabra, conseguir que a terra sea máis fértil e non necesariamente botándolle abono. Explícome. Ti, por exemplo, cando compostas
ou cando vermicompostas, cando faz compost de lombrices, ou cando faz na túa composteira, que a tes que mimar moito, botarlle moitas cousas diferentes, capas de cousas, o sea, unha palla seca, unha pouca erva da que acabo de cortar, as tonas das naranxas e das masáns, esta calabaza que me pudreu, e outra vez palla seca, outra vez... Iso é unha composteira da casa, compost do melloriño. Ese compost, ao irse descompoñendo, primeiro empezan os animales máis grandes a descompoñelos, que incluso poden ir ratos a axudarche a descompoñer, que non é o que é mellor nunha composteira, pero poden ir. Logo, despois, temos babosas, caracoles, cucarachas, caramechas, lombrices, que tamén van descompoñer. O sea, o importante é que todo o que ti botes na composteira se vaya descompoñendo. E cada vez vai se descompoñendo en cousas máis pequeniñas, hasta que, a simple vista, ti non ves, colles un puñado e non ves nada do que en algún día foi o que botastes. Non ten esa apariencia, non? Por exemplo, botastes unha masán, esa non queda a apariencia de masán, sino que queda unha cousa oscura e negra, húmeda, que é o compost, non? Bueno, pero en ese puñado de compost sigue habendo miles e miles de millóns de microorganismos que nós non vemos, pero eses microorganismos son os que lle van a axudar a todas as nosas plantas a creceren sanas, fuertes, resistentes contra todo, contra plagas, contra hongos, van a ser unhas plantas moito máis resistentes, máis grandes, máis potentes, con máis resistencia a todo, a sequía, a extrema humedad, a ataques de hongos, ataques de bichos. Por qué? Porque conseguimos que crezcan en unha terra fértil. O sea que fertilizar a terra é manter a túa terra viva. Outro exemplo, ti imagínate unha grandísima... Bueno, ti é máis todos os que tendes a dúda, que non só vai a ser Lucía, porque eu sei que é un tema que cría controversia, porque hai moita xente que non entende ben e fala por falar, ás veces. Vos imaginadevos unha extensión enorme, non sei, pero enorme, de 100 ferrados de terra para plantar. Non é o mismo que telo na miña horta. Eu na miña horta pódome permitir o lujo de deixar que crezan as que chamamos malas ervas e quitar solo as que me estorben para deixar que as que non me estorben sean capaces a axudarme co rejuvenecimento da terra, ca aireación da terra e ca fertilización. Porque todas as plantas que nacen na horta son benvidas. Bueno, todas non, sacando dúas que son malas, o resto son todas benvidas. Pero vos imaginadevos esta extensión de 100 hectáreas que teñen que plantar ahora mismo pois trigo ou cebada. Non se poden permitir o lujo de que lle crezan malas ervas. Entón, que fan? Glifosfatos, herbicidas a tope e queiman a terra. O sea, eles teñen que preparar. Eu entendo tamén que se unha persona se dedica a unha extensión agraria de kilómetros e kilómetros, que non se pode permitir o lujo de ir os domingos a arrancar as malas ervas. É imposible. Entón, que teñen que facer? Botarlle produtos para que non nasan ervas, para que non nasan certas ervas ou para que non nasa ningunha das que había que saben que están por ali. Pero claro, unha vez que plantan o seu trigo, o seu centeo, a cebada, o millo, o girasoles ou o que sexa que planten en unha extensión tan grande, esa terra quedou morta. Só encontrín o gusano, gracias. Hai outro máis para arriba. Xa está, listo. Se hai outro, avisadesme. Moitas gracias, Beli, Celi e Beli, por avisarme da lesma. Gracias, Paqui. Bueno, pois eso, que unha vez que botan o que queren plantar, necesitan darlle de comer a esa planta, porque esa terra non é fértil en por sí, porque a queimaron con glifosfatos, queimaron con herbicidas e con todo o que tiñan que botarlle, pero a planta ten que seguir comendo. Entón, que lle botan? Pois abonos artificiales, o 15-15 que conocemos, non? Estes sacos de granulado que é de colorinchos, ou que é azul, ou que é así de granulado, pois hai o que botar.
para que esa planta vai arriba. Entón, eles terían que abonar porque non teñen unha terra fértil, porque a queiman botándolle produtos. Compostar, o sea, serían as tres diferencias, non? Abonar, botarlle á terra o que necesita para o que ti vas a plantar, que son normalmente cousas moi específicas, fósforo, nitrógeno e potasio, sobre todo. Fertilizar, como di a súa propia palabra, é conseguir que o teu terreno sea fértil en por sí, que é un proceso que leva tempo, Lucía, ti estás no bo camiño, vai a ir como pouquiño a pouco. Non vamos a conseguir unha terra fértil como a que temos a xente que nos dedicamos desde fai anos a coidar un cachiño de terra deste planeta. Non podedes tela nas mesmas circunstancias, pero estades no camiño. O sea, se estades aquí comigo é porque vos gusta a miña maneira de facer ou de plantar ou de coidar a terra, non? Entón, é un proceso bastante lento, conseguir que a túa terra sea fértil e autofértil, que se autofertilixe a sí mesma, é un proceso que leva tempo. E hai cousas que, por exemplo, hai que deixar de lado totalmente. Eso de poñer mallas para que non nasa a erva é unha maneira de sacrificar a vida da terra, o sea, a fertilidade natural da terra. Quero que entendades que unha terra fértil é unha terra na que viven miles e miles e miles e miles de millóns de microorganismos, pero porque lles permitimos, lle agradamos a vida. E hai maneiras de conseguir o proceso. Unha delas é facer o compost na nosa casa, non de ir a compralo, porque tamén pode ser que non teña o que necesitamos. Entón, o mellor é facelo na casa. Así que, Lucía, compañía, todos os que estades aquí, se queredes ter unha horta, queredes ter unha horta ecológica, regenerativa, que se autofertilice, que se coide máis a si mesma. Cando me preguntades, pero que lle botase porque non che enferman os tomates? Vos pensade que unha planta é igual que nós, o sea, unha persona, vos imaginadevos, unha persona que se coida, que se alimenta ben, que non come alimentos ultraprocesados diariamente, que vai facer un pouquiño de exercicio, que bebe a agua necesaria, que tal. E outra persona ao lado que nin fai exercicio, nin come nunca na súa vida unha verdura, porque come todo procesado, pizzas e cousas ultracongeladas, ultraprocesadas e tal, e non fai exercicio na súa vida, e o único que bebe son refrescos, ou que sexa, non? Pero non agua, o sea, que non coide o seu corpo. Vos pensades que a persona que se coida, se colle unha gripe potente, e a persona que non se coida colle exactamente o mismo virus da gripe que é esta, que van a ter os mesmos síntomas. Se o pensamos un pouco, todos vós estades dicindo ahora mesmo, pois non. Tendesme que dar a razón porque a teño. Unha persona que se coida, que se alimenta ben, que fai exercicio, que bebe agua, e que é unha persona sana, que lee, que ten a mente activa, vai a levar a enfermedade moito mellor que esta persona que se pasa a vida pois no sofá, comendo mal, sin ler nada, só mirando a televisión. Quero dicir, son diferentes maneiras de enfrontar unha enfermedade. E quen mellor a vai a levar é esta persona. Esta, ao mellor, co mismo virus, ten que ir para o hospital a coidarse porque non é capaz de sacalo adiante. Unha planta vai a pasarlle exactamente igual, pero o mismo. Co cal, se nós coidamos a alimentación que ten unha planta desde que a plantamos, desde antes de que a plantemos incluso, axudándolle a sechar, fertilizando, preparando para que sea unha terra fértil, para que cando poñamos as nosas plantiñas teñan todo o necesario natural, porque tamén lle podemos aportar de forma artificial, en forma dese granulado de colores que son fertilis, o sea, son abonos que lle podes botar á planta. Están preparados para iso. E quen os fixo sabe que está preparado para iso, pero que é o mellor para a planta? Non é. Mellor para a planta sería comer sano. Todos estamos de acordo. Entón, a mellor maneira de darlle de comer a unha planta de maneira sana é facendo o teu propio compost, botándolle compost á terra pois 2 ou 3 semanas antes de empezar a plantar para que os microorganismos se asenten, estean ali, que se encontren a justo, que sigan comendo, que teñan materia, de vez en cando facer un purín, que, bueno, teño en tareas pendientes facer vídeos sobre purins de ervas que temos nos camiños,
sin ter que gastar cartos, podemos axudarlle moitísimo a nosa horta a que sea fértil, autofértil a sí mesma. Sobre todo, eso, se podedes evitar o das mallas antierva, mellor. O dos plásticos negros, eu podo entender que se andas a traballar e non tes tempo para ir coidar a horta, pois o do plástico negro para plantar é unha opción, pero que non é a máis sana nin para a túa terra, nin para os teus cultivos, nin para a túa horta, nin para ti, que o teñas claro tamén. O máis natural é que a planta nasa na terra, que lle dé o sol á terra, que esa terra estea viva, porque un plástico negro solariza de tal maneira a terra que así como evita, tipo o plástico negro, evita que nasan ervas, tamén está, digamos, matando os microorganismos que tes debaixo da terra. Entón, esa planta non vai a nacer nas mellores circunstancias e cada vez vas a ter que aportarlle máis abonos artificiales ou ainda que llos botes naturales. Solarízase, o sea, colle tal temperatura ese plástico ou esa malla antierva que, de alguna maneira, vas matando o chan. E iso non é bo, Entón, pois, eso. A ver, hola, Nusca. Dios mío, como estaba hoxe o mercado de Padrón. Ai, eu sin poder ir comprando plantóns. Claro, está a xente así, porque empezou a vir o bo tempo e todos, Dios, toleamos para plantar xa de todo. Estou a tempo de plantar as berenjenas? Sí, sí, sí. As berenjenas blancas están igual de boas. Mira, son dúas cousas. Estás a tempo de plantar berenjenas, o que non estás a tempo é de sementalas. Se me dis que queres botar as sementes e que nasan as berenjenas, non che dá tempo. Se che digo eu que non che vai a dar tempo. Terías que telas en unha cama quente controlada con unha humedade relativa e tal, que va, olvídate. Pero se me dis de comprar a planta, perfectamente estás a tempo. En canto á pregunta de se as berenjenas blancas están igual que as outras, o sabor é un pouquiño máis suave. Mira, a berenjena blanca ten un sabor xa non tan parecido a outra berenjena morada ou rallada, que é así que se parecen bastante máis. A berenjena blanca a min recórdame máis ao sabor de un champiñón. Imagínate, un champiñón que o probas sin botarlle allo, nin aceite, nin nada, quero dicir, pois tenme máis sabor a champiñón que a berenjena morada. Estou totalmente de acordo, a horta quere cuidado e atención sana. Claro, a ver, tamén se non ya podes dar e tes que poñer o plástico, bueno, pero se tes tempo e che dixeron, non, ponlle a malla antierva que é moi boa, que así non che nasen ervas, nin nada, non che nasen ervas, nin che nasen nada, o sea, plásticos, para min, para nada. E os plásticos negros para as fresas que me dices, digo o mismo, o sea, o plástico é negro aínda encima, cando, ti imagínate que en pleno verán estás vestido de negro, a ti dache o sol na roupa negra e queimache, e vas vestida de blanco e no blanco reflicte os rayos do sol e non recolle tanta temperatura. Bueno, pois o plástico, aínda encima sendo plástico que non é unha cousa transpirable, peor aínda. Poñerle as fresas é mellor que poñerle as cebolas? Non, é exactamente igual. O plástico negro nas fresas é por comodidade, nin por eso tampouco, o sea, que non... Eso, plásticos a poder ser? No. Son Lucía, gracias Lucía por poñer tantos dibujitos, porque senón son tantos mensajes que... Son Lucía, ainda estou a tempo de sementar rabanitos, teño as sementes compradas. Mira, Lucía, os rabanitos recoméndoche plantalos pois unha vez á semana ou unha vez cada 15 días. O rabanito pódelo plantar todo o ano, non é que esteas a tempo, pódelo plantar todo o ano. Bueno, en un sitio no inverno que non encharque. Faltan likes, sí que faltan, sí. Porfa, datelle os likes. Os rabanitos crecen moi rápido, Lucía. Incluso, pódese poñer silo podrido, encima da terra en vez do plástico. Non, unha cousa que está podrida non vai a alimentar unha planta. Incluso podes levar para a horta algún tipo de patógeno, casi seguro, porque se está podrido ten unha serie de patógenos e incluso pode ter bacterias dañinas
algún virus tamén, o sea, algo que está podrido que non, as plantas non lle vale todo. O sea, se o silo está podrido, desde logo como acolchado non, porque podes envenenar a terra. Algo que está podre pode ter patógenos. Patógenos son todos aqueles seres diminutos que non vemos a simple vista que nos poden facer daño á nosa salud ou á das plantas. Entón, cousas podridas, non. Estáballe contestando a Lucía, dos rabanitos. Os rabanitos tens que plantar moi pouquiños de cada vez. Se che gustan, pois planta unha dúxia deles. 10, 12, 20. Esta dentro de 15 días non volvas a plantar outros 10, 12, 20, porque crecen moi rápido. E o rabanito, tan pronto como é así, non sei se sabes como é o tamaño dun rabanito para comer. Bueno, hai nos redondos e hai nos que son largos, como unha zanahoria. Pero se han largos son deste tamaño, se é redondo son así. Tan pronto como están para recoller, Lucía, cando teñen xa ese tamaño, telo que quitar da terra. Porque enseguida, en menos de unha semana máis, xa grela. Fai grelo para arriba, vai a botar flor, e o que é o rabanito, que é o de comer, que é o que está máis rico, vai a picar moito máis, faise con un sabor fuertísimo. Entón, rabanitos pódelos plantar todo o ano, e recomendoche plantalos, por exemplo, unha vez ao mes. Ponte que plántalos sempre o día 1 de cada mes, entón xa sabes, é o día 1, foi onte día 1, vou plantar os rabanitos, porque se che van moi rápido a flor, vale? Entón, pois, eso, a ver, había por aquí algúns mensajes. No Concello de Baiona ten 3 composteiras municipales. Os veciños depositamos os desperdicios para compostar no contenedor e despois os concellos pon sacos grandes de compost para que collamos os veciños. Bueno, a ver, é unha maneira de intentar concienciar as persoas de chegar ao mínimo residuo. O ideal sería residuo cero, nin plásticos, nin cartóns, nin residuos orgánicos. Bueno, se queres, Mercedes, dígoche o que penso, pero eu nin o quero, nin regalar, nin de que me trouxeran para a casa, non me parece o máis sano tampouco. Porque vin cousas, contaronme cousas, entón, pois, non collería ese compost para a miña horta nunca, na vida. Prefería botar de 15-15. Mira o que che digo, se non tuvera que botar e me dixeran do ayuntamiento, temos aquí compost, damosche un saco grande, prefiero ir a comprar o abono artificial, o que é de bolitas. Eu iso non uso, pero casi o prefiero, que é o abono das composteiras municipales na que todo o mundo bota o que lle dá. Dinos Juan Antonio, canto tempo hai que tardar en sulfatar os tomates con cobre despois de plantalos? Juan Antonio, vai a depender moito de moitas cousas. Mira, se é unha terra que está ben fertilizada, o tomate, cando o plantas, non ten por que sufrir tan inmediatamente un ataque de hongos. Se ti na túa horta xa tuvestes hongos moitos o ano pasado e ves que este ano, porque está facendo humedad, aínda non fai o calor suficiente, o sea, que non pasamos de 20 grados, e a humedad relativa sube de 80, ben, os hongos van a estar na súa salsa. Entón, se ti ves, Juan Antonio, que eres propenso que na túa horta van a coller hongos, non hai un plazo mínimo desde que plantas a planta para botarlle un pouquiño de cobre. Agora, eu recomendoche que polo menos mentras son pequeniñas, que en vez de usar o cobre puro, que compres o caldo bordelés ou caldo bordolés, que ven un pouquiño rebaixado porque ten o cal, o sea, unha mezcla de cobre con cal. Está como recomendado para a agricultura ecológica, pero ti podelo usar aínda que non teñas na túa cabeza nin a consciencia de facer unha horta ecológica, porque o cobre, a planta é pequeniña, eu non sei como tes a túa terra, non sei o que lle dou o sol, non sei o que sufreu a planta. Entón, intenta que non lle falte humedad ao tomate cando o plantas e non hai un tempo mínimo, pero eu recomendaríache comprar o caldo bordolés, pídelo así, caldo bordolés ou bordelés, que ven sendo unha mezcla de cobre con cal, está genial, non deixa de ser cobre,
empeza a botar xa. Cada canto tempo? Pois si ves que che é propenso, cada 10 días. Ou se non 2 veces ao mes. E despois, cando xa a planta é un pouquiño máis grande, se ti estás acostumbrado a botarlle o cobre, pois depois botaslle o cobre máis o que é máis concentrado, digamos, non? Que é solo cobre. Pero, bueno, cando é pequeniño, ao mellor estaría ben que lle botaras o caldo bordelés. Ou tamén que contrampearas ao mellor con azufre. Cobre, azufre. Sabes, cada 15 días. Un día cobre, aos 15 días azufre, hasta que podas a que a planta sexa grande que lle podes botar o que quere. Boas tardes, Pili García, que pode facer cas toupeiras e cos ratos. Dille que se vayan, Dios mío, porque acaban con todo. Bueno, unha creencia moi popular, se son menos cuarto, unha creencia moi popular que pensa moita xente é que as toupeiras, as toupas, que comen cousas, o sea, que comen os tomates, que lle comen as cebolas, que lle comen as zanorias. As toupeiras non comen eso. Os dentes que teñen non chegan nin para morder un mosquito. E as toupeiras o que si comen son bichocas, bichos pequeniños, larvas, ovos de caracol, pequeniñas lesmas, se non encontran outra cousa. Se teñen moita fame e non hai bichos, pode ser que coman algo que se está como pudrindo, pero non teñen dentes para roer unha patata ou unha zanahoria. Eso son os ratos. Dirásme ti, non porque son toupeiras, porque eu vexo por onde andan e os montes típicos de unha toupeira. Sí, claro, pero porque os ratos non escavan galerías como o fan as toupeiras. Quen son as expertas número 1 en escavar galerías? As toupeiras. Quen aproveita esas galerías que están feitas polas toupeiras para ir a comer as zanorias? Os ratos. Os ratos, os topillos, as musarañas, o ratillo de campo. O sea, estou vos falando de tipos de ratos que son así pequeniños, uns teñen un fuxiño moi largo, outros son chiquitíns, teñen as orelliñas redondas, outros son os ratos. Todo o rato que colla pola galería da toupeira non ten por que ser a toupeira. Vos podedes estar vendo que a toupeira está facendo a galería, que vos bota a terra para arriba, e estades seguras ao 100% que a toupeira que vos está comendo as zanorias. Pero non é así. As toupeiras non comen as zanorias, nin as raíces dos tomates, nin... Rato sí, rato, ratillo, topillo, musaraña, rato de campo, todos eses sí que comen. Pero porque se aproveitan da galería, porque eles non son uns expertos cavadores. Poden facer si apartan e tal, pero aproveitan sempre as galerías que fan as toupeiras. Teño un topo na horta, como fago para desfacerme del? Isa, mira, o máis... mira, Lucía, moitas gracias por responder. De nada, Lucía. Que plantas aromáticas recomendas? Verdad, co prixel vou a facer como me dixeches outro día, collelo xa nun ramillete no supermercado, ou na tienda que vende en plantón, pero non que teña unha planta sola, senón a masitiña que é así, que normalmente é cuadrada, que a venden como planta aromática para ter na cociña, porque xa ten 50 plantas, moitísimas. Entón podela comprar en donde queiras. Que podes facer para quitar o topo da horta? Mira, ahora mismo, se reconoces e conoces ben cal é o sabujeiro, cas follas do sabujeiro, ahora mismo, colles follas das que son máis vellas porque están botando as follas novas e hai sabujeiros que se están botando a flor, pero cas follas vellas tens que facer un purín. E se non sabes como se fai un purín, eu teño un vídeo de como facer purín de consuelda no meu canal de YouTube. Ese purín tens que regar, tens que ser moi insistente, regar cada día por onde está a galería da toupeira, e onde ten o montículo de terra, quitas esa terriña, botala para o bancal, e polo furado tamén lle tens que botar o purín. O que vai a facer é espantala, porque lle vai a cheirar mal, o sea, o sabujeiro, o sauco, o vieiteiro, chámase tamén, é un tipo de árbol que repele bastante ben estes bichos. Pero se tes
Si tes gatos na casa ou tes algún amigo ou amigo que teña un gato na casa e que lle poña arenero, o arenero para que o gato caje e mexe, pois ti colles esa area do gato cando a vayan a tirar, cando se estea usada, cando cheira, e botaslla tamén polas galerías. Tens que ser insistente, porque vas a botar aquí e aquí vai a deixar de vir. Entonces vai empezar a ir por ali. E mañán tens que botar ali. E pasado mañán tens que botar ali. Hasta que aburras a toupeira. E marchan, tens que meteren dentro da galería uns puñados, sin desfacerlle moito a galería, para que o cheiro circule por toda a galería. Porque eles saben, ou sea, teñen como non sei se é un sexto sentido, para reconocer os seus enemigos número 1. E para unha toupeira, para un rato, un ratillo, unha toupa, unha musaraña, un rato de campo, os maiores enemigos son os gatos, porque os outros depredadores non os van a ver, porque van por debaixo da terra. Unha águila ou un aguilucho, ou un miñato, ou unha rateira ou así, pode coller un rato, pero ten que salir para fora da galería. Entón, as toupeiras vense moi ben protegidas dentro da galería. É o que tens que ser insistente. É o pis tan fuerte dos gatos fai-nos poñer a alerta. O sea, eles saben que ese pis é de un enemigo delas. É o que fan é cambiar de sitio pouco a pouco. Así, pois, intentas aburrilas xa tal. Nusca, cando se planta a cebola para sacar as semillas despois? Espera polo menos a finales de abril ou a maio, cando teñas a cebola cos tallos xa ben crecidos, e non plantes só unha. Tens que plantar, pois, se tes 7 ou 8 ou 9, e plántalas todas xuntiñas, non fai falta separalas. Abres un rejiño e polas todas xuntiñas. Canto máis xuntas, mellor, porque non queremos que faga expansión de raíces nin de nada, queremos que vai a grelo de contado. Entón, plántalas todas xuntiñas, agora a finales de abril ou, bueno, a primeiros de maio ou así, xa as podes plantar. Entón, van a pasarse toda a primavera e todo o verán sacando o tallo. E alá a finales de agosto ou en setiembre ou así, cando teña a flor xa ben sana, é cando ya quitas. E despois járdala, pois, 2 ou 3 meses, e despois xa volves a sementar, para tela para plantar en abril. Teresa, que nos chega tarde, chegas a tempo para darlle o like. Casi estamos igualadas, Nusca, podíasme dicir cando se poden apañar as cebolas de sedo? Planteinas no mes de noviembro, moitas gracias. Javier, vai a depender moito de como teñas a cebola, pero mira, a cebola agora, a non ser unha foto que me mandou unha persona que dixen eu, pero mira, mándame unha foto desas cebolas como estas, e dixen eu, que están como cando as plantou, o sea, así. Pero as cebolas, se as plantastes como a min, non? Eu tamén as planto en outubro, en noviembre, cando suelo plantar as do inverno, non? Bueno, ás veces en setembro tamén xa as planto. Se agora mismo aínda non tes unha cebola gordiña para comer, ti telas que quitar igual da terra, telas que levantar e quitar. Vou vos enseñar eu as mías. Porque a cebola, unha vez que pasa 4 ou 5 meses na terra, xa non fai nada máis na terra, non fai nada. Corremos o riesgo de que se nos vayan a grelo, porque se é un fruto vello, xa ten demasiado tempo na terra. Aínda que me dixas, Javier, creo que eres Javier, non? Como é? Que me preguntou das cebolas? Xa non sei. Bueno, pois non sei que me preguntou. Bueno, das cebolas. Eu tiña un tallo que me foron fatal, pero fatal, e non me fixeron cebola. Teño como se foran un tipo de puerros. Mira. Pero a mí non me importa, o sea, están genial, porque o sitio eu tiña o vacío, e ocupino durante todo o inverno para plantar estas ceboliñas. Pero nin tan mal, o sea, isto comeselle todo. É como se foran cebolas tiernas. E teño as así jardadiñas en unha bolsa, arranquinas todas, e teño aí unhas bolsas aínda na nevera,
Tens que procurar que non collan aire e telas gardadas aí na nevera e aguantanche pois 2 meses ben na nevera ou así, se non collen humedad, porque se non podeche pudrir algunha, pero se non che collen humedad, ti gardalas así, no queixón da nevera, na parte de abaixo de todo, que é onde menos humedad teñen, e gardalas así. E estas cómense todo, como se fora un puerro, como se fora un calzot. Pódelo comer ao forno, pódelo comer guisado, pódelo facer unha tortilla, fixen unha tortilla, debiño botar, non sei, pero 50 cebolas riquísimas, só casi de cebola desta tierna, non? Por que? Che digo, porque aínda que non che medraran moito, vai pasar dúas cousas. Unha que che vai a facer falta o sitio para plantar outras cousas. E vai a ser moito máis productivo que plantes o cebolo da hora, do verán, o cebolo que se planta ahora en abril, que normalmente todo o mundo planta máis ou menos en abril ou en maio, vai a ser moito máis productivo que deixar as cebolas de inverno outro mes máis na terra, porque se as deixas outro mes máis, poden ir a grelo, e se grelan xa perden o sabor, xa non están tan ricas, xa están cañosas por dentro e non che van a gustar, e agora están riquísimas porque son como se foran cebolletas tiernas e podelas usar en un montón, a brasa, en un montón de comidas. E así podes preparar o terreno para plantar outra cousa, porque senón, claro, se esperas un mes máis a ver se che engordan, claro, botase che enriba mediados de maio, e en maio que arrancas para plantar vas tarde con unhas, tarde con outras. Entón a miña recomendación é arranco, disfrutas do tamaño que sean, que dá igual que non sexan un ano grandes, non importa, polo que sexa quedaron así como se foran puerros, pois a disfrutalas como se foran puerros. É genial, o sea, xa vin as túas cebolas, diso preguntaba, non sei. Jorge, hola, saludos desde Melo, Uruguai. Hola, Nicolás, que tal? Moi boa tarde. Hasta a próxima. Como que hasta a próxima? Alicia, quédate aí, que nos faltan 5 minutos. Eu trouxe unhas plantiñas de fresa xusto agora, vou a pasalas a unha maceta de varios pisos que comprín para elas. Desas que son como que teñen un burato aquí, outro aquí, e despois contrampean e van facendo como escalón. Bueno, esas están ben. A fresa, tens que pensar que é unha planta que dá moitísimo fruto, que necesita pleno sol, e que necesita que nunca, nunca, nunca a súa terra chegue a estar seca de todo, porque non vale de nada esperar a que seque a terra da fresa e despois de repente coller a manqueira e botar de agua como se non hubiera un mañana, porque esa carencia que tivo de agua provocoulle tal sequía que frenou a súa productividade. O sea, a planta esfórzase en non morrer de sede e deixa de botar froitos ou bota abortos, frutas que non cheguen nin a crecer nin a madurar. Entón, as plantas de fresa necesitan unha terra moi fértil ou unha terra ben abonada e senón, pois, tamén, quero dicir, senón non, tamén agua constante. Moitos bicos, dime Rosa Pérez, Nusca, pasa moi boa fin de semana. Que vou pasar fin de semana, que mañá xa empezamos o lunes. O fin de semana xa vai alá. Pero bueno, se para o próximo fin de semana mo estás deseando con unha semana de antelación, pois tamén se agradece, porque a mí gustame pasar un bo fin de semana. Entón, cada vez que che mande unha mensaje dende esta conta vou a ser Lucía. Vale, por se algunha vez olvídome de dicircho, dalle moitos bicos tamén a Lolo. Lucía, non me vou a dar conta, porque son des moitísima xente, se non me di son Lucía, ten que ser a túa carta de presentación. Ou dille a túa nai que che deixe poñer Lucía, en vez de Rosa. Ou Rosa Lucía, ou Lucía Rosa, e así xa me dou conta. Bueno, teño que darche as gracias, por un domingo máis, por dedicarnos parte do teu tempo e do teu saber, moitos biquiños. Susa, Rilo, unha das que tamén teño moitísima gana de desvirtualizar. Teño que preparar unha cena de fin de curso ou algo así para que nos encontremos. Como se fora vamos a facer nun restaurante, como se fora unha boda, pero sin viva los novios,
e irmos todos á boda, guapos e guapas de etiqueta, e ir a conocernos, porque hai moita xente que teño moita gana de ver. Faltan 2 minutos, é verdade, así que vamos a ir pasando xa cas despedidas. Non vos vaiades sin darlle o like, porfa, gracias, que se pode plantar no sitio que recollín as cebolas. Saúdos, Fernando e Isabel. Non plantes nin cebolas outra vez, nin allos, nin puerros. Eu plantaría, por exemplo, fertilizando, e se non, abonando, plantaría algo de folla. Por exemplo, pois, repolos, brécol, coliflor, si se che dá ben no verán, porque son plantas que son máis ben de inverno. Se non, lechugas, aselgas, espinacas, son cousas que non necesitan demasiados nutrientes e a terra das cebolas queda un pouquiño castigada despois de arrancar as cebolas. Tanto polo seu sistema radicular, porque como queda como a terra absorbida, non? Entón estaría genial. Cristian, estabas aí, que caladiña me estabas, que tal che vai esa recuperación? Ata os xoves, Xavier, estabas aí tamén, cade cousas que tiñes para ti non ibas para darlle de comer ás miñocas, ou tes os probes dos animales sin alimentar. Veña, desde Buenos Aires, moitos saúdos para todos, José Luis, un bico tamén para ti, José Luis, a Buenos Aires. Se lle din o like tan pronto como abro directo, eso está genial. Nieves Álvarez, un abrazo para todos. Nieves desde Vigo, moi boa semana. Bueno, moi boa semana, miña querida xentiña, tamén da miña parte para todas e todos vós. Espero as vosas preguntas para o programa desta semana, que aínda que a semana pasada quedaron os pendientes como 4 ou 5, eu prometo outra vez intentar ir máis ao grano nas preguntas da radio para contestar moitísimas máis. Non fai falta etiqueta ni restaurante con café suficiente. Non. Café con churrasco, patacas, ensalada, un boviño, un sitio onde se pode quedar a dormir, por se alguén quere despois quedar a dormir. Sí, non. Sí, que fai falta unha cena, para que sea máis grande. Un café non é nada. Sería moito divertido ir daqui de Lisboa ata Galicia para un almorzo deses. Ves como Ana desde Lisboa non ten problema? Así, moi ben, esa é a actitud, moi ben, Ana. Así me gusta, tocalla. Ves? Desde Lisboa busco donde dormir cerca do restaurante para que teñades donde dormir, xa facemos cena, facemos festa, levo DJ incluso, bailamos a rimbo de DJ e todo. O programa da radio é los jueves, Sandra Fernández San Pedro, o programa é os jueves, pero vos podedes mandar a consulta á radio calquera día da semana, eles vanos como acumulando e a min mandamos, entón, pois, xa está. Eu vou hasta onde sea pola cena, Lucía. Encantaríame conocerche, Lucía, terche ali de anfitriona ao lado da novia. Eu sería a novia e ti a anfitriona da novia. Sabes onde está Ponte Sampaio? Sóname moitísimo, o sea, sí que sei, non é un sitio que sea capaz de poñerche en Pontevedra, despois de Poio, pode ser. Encantada desde Asturias, el plan, o sea, si desde Asturias e desde Lisboa non teñen problema, pero vamos a ver, como vades a ter problemas que son desde aquí, de Ourense, de Lugo, eso non é nada, é que se chegan 2 días. Bueno, pois nada, xantiña, vamos alá que hai máis que facer. Eu, como vos dixen, acabo de chegar de fin de semana, teño todo para facer aínda, Dios mío, e a semana empeza con forza, que hai moito que facer. Este jueves escoitámonos pola radio e o viernes vou ao luar, así que se queredes, vémonos tamén no luar. Sorpresa! Deña! Dei que xentiña, estadesme todos a saludar, estades todo o mundo a mandarme saludos para Lolo, e voullos a dar, o sea, bicos de todo o mundo, mamá, todo o mundo che manda un biquiño máis unha aperta, así que darei a Lolo tamén, a miña querida mamá. Veña, xentiña, vamos alá, veña, que hai máis que facer, vamos alá.